Sobe a meda para coller os mollos. Así comeza unha malla. Algunhas vilas, como Meira, loitan por manter viva esta tradición do agro galego, contando co apoio da Deputación. Manter a nosa identidade e dala a coñecer é fundamental para os pasos que vayamos a dar no futuro. Mais alá de todo isto, tampouco nos pasa inadvertido que o feito de organizar eventos deste tipo fomenta as visitas aos concellos e, polo tanto, potencia tamén a súa economía. A malla de Meira xa cumpre 25 anos. Está declarada Festa de Interese Turístico de Galicia e vaise celebrar o domingo día 21. Este ano vamos ter tamén unha pequena demostración de unha máquina que tamén é moi antigua, sobre dos anos 40, máis ou menos, que se mallaba a Maut. En vez de ter motor, tiña unha manivela. En Meira, manter vivo o recordo desta tradicional faena agrícola é cousa de todos, veciños e institucións. O Concello de Meira pon a disposición todos os medios e todas as infraestructuras que temos e tal, e todo o apoio para que isto se siga facendo, xa que é moi importante para o noso concello. A malla de Meira será unha festa na que tamén haberá exposición de artesanía e maquinaria agrícola, xogos para nenos, baile tradicional e moita música.